Muros é o epicentro do balonmán praia coa disputa do torneo clasificatorio Arena 1000 Deputación. A competición desenvolvese ata o 5 de xullo na praia de San Francisco. Onte á tarde botou a andar en Muros o torneo clasificatorio Arena 1000 da Deputación da Coruña de balonmán praia. Trátase dunha competición oficial organizada polo ente provincial e pola Federación Galega de Balonmán en colaboración co Concello Muradán. O 2 de xullo onte arrancou a competición que se desenvolverá na praia de San Francisco ata o domingo día 5. Nela participarán preto de 100 equipos, máis de 1.200 deportistas e agárdase que se desplacen máis de 2.000 persoas entre familiares, corpos técnicos, árbitros e afección. Haberá 5 categorías: alevín mixto, infantil, cadete, xuvenil e senior, nas que haberá tamén modalidades masculina e feminina. O recinto deportivo terá 4 pistas de xogo nas que se irán desenvolvendo os duelos. Onte presentouse esta competición e o deputado Bernardo Fernández destacou que este torneo márcase na aposta da Deputación por promover actividades deportivas de primeiro nivel. Nesta ocasión combínase competición e promoción do deporte de base que ademais terá un impacto positivo na economía de Muros. Fernández subliñou o compromiso do ente provincial co deporte e co balonmán galego, recordando o éxito da Copa Deputación de Balonmán na Rúa. O torneo clasificatorio Arena 1000 Deputación da Coruña dará acceso ao Arena 1000 de Cádiz, última parada do Arena Handball Tour. O principal circuito nacional de balonmán praia é unha referencia a nivel estatal. Os partidos desenvolveránse ao longo de toda a fin de semana. Hoxe xogaronse partidos dende as 9 da mañá ata as 9:20 da noite, mesmo horario que haberá mañá sábado, mentres que o domingo os encontros disputaránse de 9 da mañá a 2 da tarde.